campeonato galego de 10 km, e creo que en aquel momento vou repetir o mismo. Cando xuntas Diputación, cando xuntas a Federación, cando xuntas un gran club e unha concellería que todo o día pensa no deporte e no ben dos nosos deportistas, sexan masculinos ou femeninos, ten que funcionar. Primeiro, agradecer á Federación que confiar en nós na fase final da Copa de Diputación. Creo que Manuel ten un pequeno comigo, aí sempre estamos eu sempre pedindo, sabe que ele sempre le estou pedindo, e cumpliu. Dixenlle que quería a fase final da Copa de Diputación en Xinzo, e cumpliu. E a maiores, pois tamén hai que estar orgullosos de que a primeira Copa Galicia de trampolín se faga escolar, se faga en Xinzo, porque, claro, ali somos, creo que no tema da ximnasia levamos anos traballando moi ben, un club grande, con monitoras encabezadas por Sandra, Néstor con trampolín, Heidi e Sara, estamos aí todos os días, desde a Concellería apoiando e supervisando todo, con David Carnero á cabeza, Óscar e Suso. Entón, xa digo, para nós poder ter o sábado, creo que o cálculo que me daba Cristina de uns 800 e pico deportistas, multiplicar eso por 2 ou por 3 cada familiar, a xente que vai estar este sábado en Xinzo, tema hostelería, tema todo, pois é unha riqueza. Nós o que procuramos desde a Concellería de Deporte de Xinzo é que, aparte de chegar ao maior número posible de disciplinas, ti dicías 40, nós a 40 non chegamos en Xinzo, pero casi, tanto masculinas como femeninas, apostamos por todos por igual, e trasladamos a nosa población que o deporte é riqueza. Cada competición que hai leva xente, a xente leva, gasta no pobo, gasta na vila, e iso é moi importante. Aparte de apostar polo propio deporte en sí, generamos unha riqueza indirecta que tamén é moi importante. Xinzo respira deporte, as federacións sempre se volcan con nós, Manolo sabe que con nós sempre moi ben, nós con ele sempre tal. Ahora tiro un pequeno dardo que digo que algún día espero ter un campeonato galego de ximnasia en Xinzo, unha pequena... Non é problema. É unha pequena loita que teño, espero que dentro de uns días sigamos estando aí e sigamos loitando polo deporte de Xinzo, pola ximnasia, polo trampolín e por todos os nosos nenos e nenas que orgullosos vamos sempre con todo o deporte que temos na nosa vida. Gracias a todos. Pois moita gracias.